Boas tardes. Sinto moito terdes que dar unha mala noticia. Non temos a tono hoxe, que parece ser que ayer excedeu un pouco, que non é habitual. O pobre non está en condicións. Pero bueno, temos aquí un outro colaborador que nos vai nos sustituir e vai nos facer tamén moi ben. Por favor.
Thank you very much. American first. Everybody stand for everybody night. My life, chili whiskey. My life, chili beer. My life, chili Kelly. My life, chili drink. Everybody night. E ora non sei falar máis. Moitas grazas, donas e cabaleiros. Aquí estamos un ano máis. Os míticos axentes da secreta. Os míticos do Toupo Routou. Porque isto, donas e cabaleiros, é o auténtico, o único, o exclusivo Toupo Routou! Antes de nada, abans de poder dar as grazas ao Colexio Martínez Otero por facilitarnos estas instalacións. E como non, dar as grazas tamén ás candeleteiras da Xubela, os míticos Kentuckys e o elenco de actores e actrices de Toupo Routou Teatro. E nada desto sería posible sin a Asociación Cultural A Pomba do Arco. Vexo-vos a casi todos e vexo-vos ben. Vistes a raíña? A Bantroiro está? Van todas? E a nosa raíña que? Que me dicides dela? Saúdos á súa majestade. Tamén me dixeron que estaba o alcalde. É certo? Sí. E o concellal de Cultura, Festas e Patronato de Bailes. É certo? Sí. Joder, xa estamos casi todos, donas e cabaleiros. O espectáculo pode estar garantido. E como non, dúas cousas importantes que vos teño que dicir. Hoxe é 23F. Non sei se vos acordades dun de bigote que subeu ao Congreso. Non sei, algo se parecía a da batería. E dixo: se sienten, coño! Lembrades vos? Bueno, por vos preparando. Tal como está isto. E outra noticia. 23F. Cumpleanos do innombrable. Sí, donas e cabaleiros. O innombrable Don Xaime cumple 60. Para él voulle dedicar esta canción.
Sei que non veo. Así lle cantaba Marilyn Monroe, o meu antecesor, JFK. Mr. Canfield, happy birthday to you. Esta foi unha pequena introducción do Nasa Cabaleiro sobre todo o que introducimos últimamente, pero non vos preocupedes que a vida logo cambiará. Ahora xa estaba pensando en outra cousa. Vamos a ver, creo que hai unha rubia por aí que dixo que a tiña que presentar. Unha rubia que non me entende ás veces. Que se levanta, rubia. Está ali ao fondo. Unha rubia de León. Non, esa que é asturiana. Vaya el tío que ten coa rubia. Forte aplauso para a rubia. Ben, donas e cabaleiros, e xa comeza o auténtico tombo roto. Despois de toda esta farta de tonterías que acabo de dicir, vamos a empezar a ler o que vosotros escribistes, porque vosotros sois os auténticos protagonistas do tombo roto. E para empezar, a voz melodiosa, a voz maravillosa, a voz armoniosa da nosa embarazada preferida, Olaya. ¡Fuerte un aplauso! Este pobo de Foz moita sorte non ten, porque os seus políticos non os escoita ninguén. Javier non escoitou, as rúas cambiou, e o pobo non lle votou, e para a casa o mandou. Cansados estamos dos políticos mediocres, que non toman decisións, nin saber de organizacións. Si para gobernar, Fran, solo o sentido común debes usar. Os cambios que se prometeron, onde están? 8 meses de legislatura van, e as congostras seguen sen limpar. A merda nas rúas está, os perritos seguen a cagar. Ai, señor alcalde, por mal camiño vas, que as seguintes non sei se chegarás. Decisións valientes debemos tomar se os presentamos para gobernar, e se non, para a casa debemos quedar. Malpícaro non pareces, para ser alcalde iso non vale, e decisións debes, e se queres gañar terás que espabilar, se non, para Sevilla voltarás. Tombo roto! Acordádevos cando era Manolo. Como cambiou, que voz se lle puxo. Impresionante, valemos quedando embarazadas, donas e cabaleiros. Ben, seguimos para bingo, que estamos premiando, estamos regalando. Fran, estás me escoitando? Acaban de chegar as raíñas do Antroio. Espectacular raíña, espectacular, damas de honra, forte o aplauso. Sempre se dixo que o retraso dos Borbóns era un retraso de puntualidade. As raíñas fan gala deso, chegan con retraso. Ben, e agora, como non, o meu compañeiro e, sin embargo, amigo Jorge, vai vos dedicar unhas palabras. Forte o aplauso para Jorge.
pon aquí. Castiñeira. Colleu un berrinche Castiñeira que aquilo non era normal. E a muller, por tranquilizalo, levou-no de troula a Portugal. Non chores, meu Javierciño, que xa és un home adulto. Perdiches as municipais porque sempre fuche un bruto. Estate tranquiliño, que isto vai ter solución, que aínda que és un fracasado antes de meter na Diputación. Quero ser o rei de Foz, eu prefiro a Deputación, que aínda que ali gane 7.000 euros, aquí son o amo e señor. En Foz fago e desfago, pero aló mándame Helena. Cala a boca, Javierciño, que non me das unha pena. Ou portaraste mellor cando fuches señor alcalde. Botabas aos veciños da oficina e iso non che saliu de balde. E por si eso fora pouco, non pensaches nas medidas. Puxeches no mesmo sentido as dúas principais avenidas. Pouco a pouco todo iso foiche pasando factura, pero tranquilo, Javier, que iso logo se cura. Empeñaches en destruir todo o que fixo Rivera, desfacer logo se desfai, e así é alcalde calquera. Tiraches a fonte do Coño, e o recinto dos Paxaros, as fotos antigas do Cenima, que ata os do PP están cabreados. Que che pasou con Sá, que era o teu gran protector? O orgullo acaba contigo e así vas de mal en peor. Esquécete de Raquel Arias e trata ben a Helena Candia, que ti sabes que de segundo eu apelido me cambia. E por iso estás aí, que és peor que Don Quixote, e vaite portando ben, senón non hai Dios que te bote. Que ti batiches o récord de criticado no topo routou. Por eso no 2020 estou a ver se vou ou non vou. Porque parece sempre o mesmo, todo vai por Castiñeira. Móveseche máis a cabeza que a fariña na peneira. Refuxiado no teu Facebook e chorándolle ás compañeiras se o bipartito fai ou non fai, moito sofres e toleiras. Imos facer exercicios deses de relaxación, porque non teño moita gana de levarte outra vez de excursión. E vaiteme serenando, que xa non és un rapaz, aínda que xa sei que che é difícil e que nunca serás capaz. Toupo routou! Boris Johnson. E agora, perdón, mamá, vai todo ben? Témolo, onde está? Vámoslo facendo ben ou que se cambie algo? Levanto unha perna, como que tú me digas? Sabes que eu estou ás túas ordes, como a sempre. Ben, agora temos as míticas, temos as inigualables, temos as inalterables pandereteiras da Xubela.
as míticas bandereteiras da Subela. Non sei se vos dades conta da performance que estamos facendo aquí do Brexit, tema inglés, tema Inglaterra, tema Reino Unido, falta Escocia, pero bueno, non pasa nada. Entón, non sei se vos destes conta destas dúas maravillosas e magníficas camareras que temos aquí, que van servindo sempre en primeiro lugar a raíña e despois ao populacho uns tintones de bifite, cousa que é moi típico da realeza inglesa. Digo por si alguén non se deu conta da realidade histórica que estamos a vivir. Xa saberedes de que estou a falar. Non o sei nin eu. Acabo de empezar fai un cacho, empezou unha cabeza a dar voltas, a dar voltas, a dar voltas, a dar voltas, e dixenlle para que trai Francajoto. E non vai a ser que iría dúas voltas de máis. Isto é unha maravilla, donas e cabaleiros. A primeira vez na historia do Toupo Routón que un señor alcalde e presidente do Concello de Foz está escoitando as nosas gilipolleces en directo. Porque sei de boa tinta que outros escoitábanas por internet. Pois aquí o tedes. E máis, non se lle apaga o sorriso. Obrigado. Obrigado. Obrigado a ti tamén, concelleiro de festas e festivales e bailes de carnaval. E agora, sin máis e sin que sirva de precedente, vamos cantarvos unha. Nosotros, sí, queridos compañeros, nosotros, que na vida cantamos un carallo. Vades ter que perdoar todos os desperfectos que llevamos a facer a un mítico tema dos Beatles, escrito Beatles, pos que non tedes facilidade de idiomas como a un que conozo eu. É un tema dos Beatles que non vai ser nada fácil, pero bueno, cando un conta con estes grandes maestros que son os Beatles, que llevamos a facer? Nosotros contamos cos cantantes. Pois bueno, 1000 veces millores, donas e cabaleiros. Forte o aplauso para os cantantes e forte o aplauso para o Toupo Routón Teatro, que vai facer unha canción. Ya vedes o ensayado que está. Ahí va, Llegó Berras, sin experiencia, en el
grazas, non se merecen. Ese aplauso é para os Kentuckys que foron quen de seguirnos como puideron. Hai cousas difíciles na vida, pero seguirnos é prácticamente imposible. E agora, mentres me pasa a min o catarro este con un refrigerio que vou tomar aí ao fondo, creo que é o momento de que Rebeca vos diga hello. Forte o aplauso para ela. O 23 de febreiro de xa fai 39 anos se ven reconto o copleiro foi aquel golpe de estado. Antón Bigotes Tejero e máis os guardias civiles fixeron uns agujeros disparando os seus fusiles. Todo foi por enredar, non tiñan mala intención, só querían regresar aos tempos da Inquisición. ¡Viva España! ¡Todos quietos! ¡Se sienten, coño, les digo! Todos están por el suelo, menos Suárez y Carrillo. E acabou como acabou, saltando polas ventás. O rei na tele falou, conta que te contarás. Agora xa non fai falta que asalten o Congreso. Cos de Vox, na parte alta, están dentro por consenso. Abascal veu da cabalo das dereitas do PP e agora saltará o valo sen despeinar o tupé. E fican os ciudadanos sen votos e sen Albert, tratando de evitar danos, andan regando Inés. Arrimadas van as forzas de Pedro Pablo Rufián, que deuxos libre da tropa e das putadas que farán. Ton por Rautón! Dios. Iremos algo rápido, chavales. O damos un pouquinho de máis caña, que estamos xa un pouco aquí parados. Non sei, é que me parece que estou falando moi despacio, non sei. Pero se vedes que tal falamos un pouco máis rápido, porque a cousa está que bota lume. Non sei se os do fondo me están escoitando. Os do fondo, están me escoitando? Sí, seguro, todos. Ti tamén, sordo. Gordo non, sordo. É que se cabrea. Ben, donas e cabaleiros, pois seguimos para bingo, porque seguimos premiando, porque seguimos regalando, porque isto está que bota lume, donas e cabaleiros. Levo unha hora falando así rápido porque teño ganas de que me poñan un gin tonic e non son capaces. Aquelas míticas camareras que me poñían no morroncho perfectamente. Aquí un aplauso forte para o meu compañero, sin embargo, digo morroncho, que sempre me... ¡Home! Esa camarera, esa camarera, esa camarera, esa camarera, esa camarera, Who's down, down, the rails down, I raise my hand on the road, you still spinning the road out, and you still never the road, too well under the sail, too well under the road, esa cosa, esa chiquita que no me todo, todo está ensayado, todo está preparado. Le vamos improvisando, ole media sin saber qué decir. Bótame otra boca botónica, bótame otra boca botónica, porque me gusta un montón. ¡Vai por vosotros! Donas e cabaleiros, é o momento de que a nosa paciña vos fale ou vos cante, vosotros elixiredes e saberedes o que queredes. Hello, hello, paciña, aproxímate, a despacito. Que espectacular. Thank you, my darling. Charles. Hai un problema, Charles. What? Hai una Diana. Oh, yeah, Diana. Hai una Diana. It's impossible. Out! Out, Diana! Mother, Diana, out. Thank you, my darling.
¡Viva la corporación! Así pon, ¡Qué aburrimiento neste pobo últimamente! Pero onde van os tres xinetes do apocalipsis? Aqueles que nos tiñan en vilo, asustados e atemorizados coas súas guerras, as súas reyertas, as súas loitas de poder, a ver quen trepaba máis na súa carreira política. O señor Castiñeira, que discutía de todo sin saber de nada. Era alcalde como se fora presidente dunha comparsa. Perdóenme, discúlpenme as comparsas pola comparación. Xa lles gustaría aos cargos políticos funcionar como unha comparsa. O señor Rivera, Dios en persona, todo o que este pobo é, debémoslo a él. Sí, o máis listo, o máis guapo, o máis alto, que todo sabe e todo arregla. Gracias a súa sabiduría, a valentía e a arroxo, existe este pobo. É el que trouxo o progreso e a riqueza para todos. Hasta trouxo unha depuradora, que non funciona. É un mamotreto inservible sospeitoso chamado Cenima, que 12 anos despois aínda naide sabe para que sirve. O señor Xaime Cancio, atropellando e pisando todo o que se lle poña por diante para ser alcalde de Foz a toda costa, ou trepar al máis alto poder, ou algún carguito que poida caer. Eso sí, sempre escondido por algo, un comediante impresentable do topo rotou, o tildou el invisible. Vaya Dios con eles. Si ladies and gentlemen, como diría o comediante, desgracia de fillo de Angelina do Cangallo. Estos está aquí, es que te lo digo eu. Apartados estos tres piratas bucaneros, neste pobo todo é paz, concordia, tranquilidade, todo un aburrimiento. Xa naide sabe quen é o alcalde nin o concellal da cultura. Por certo, antes era un tal Paleo. E descubrimos que sin eles tamén podemos subsistir e todo funciona igual, as farolas, os semáforos, etc. Todo menos a fonte do coño e a depuradora. Os de agora non saben moito, pero xa aprenderán. Hasta aprendeu un tal Maní. ¡Viva la corporación, la revolución y la inquisición! ¡Todo por roto! Calquera se mete coa monarquía. Mamá, tú non te avergonces nunca do teu neno. Digo do pequeno, do que toca. Do outro xa sabes como é. Que llevamos a facer a Dios? Ben! Que? Sí, pero díceme o técnico de grabación que apure un pouco máis a cousa, que se lle está acabando a cinta. E dixen eu, pero non haberá cintas nos chinos. Pero non as haberá, carai. Que chegas ali e dices: traigo as cintas. E dice un chino: de 4 kilómetros. Non será fácil. Por nada, non hai maneira. Foi na compra cá. Comprou-na por internet. Entón, que lle pode durar? Hora e media. E saben vostedes, e tiñan que saber eles, que eu, cando me poño a falar, de hora e media nada. Non sei por que borrir. Manda un pouco. Bueno, ben, vamos seguir, para que non se acabe a cinta. Reina, estás ben? Perfectamente, a voz maravillosa. Mira, Olalla, hai un Manolo aquí. Hai algún Manolo máis na sala? Algún así xeito que seña Manolo? Eu conozo a unha, polo menos.
Hola, ya tamén. Vamos seguir, chavales, vamos seguir, porque vos vexo que non estades nada animados. Queredes que faga un striptease? Como vos animades os tíos, A ver. Pois non o vou facer, non? Porque eu ante de miña mãe non fai estas cousas. Sou un home serio, compungido, formal. Incluso me deito cedo. Carai. Sempre, non di que todo indo. Olalla, ahora oiches todo. Pero é verdade, non foi ao baile, antes, Non fun ao baile. Mamá, non me deixaste ir ao baile. Ai, coa gana que tiña eu de bailar, Pois non fun ao baile, porque hai que estar hora e media para chegar á barra. Hora e media. É iso, para un que non é mariñeiro. Porque eu sei que van, joder, vai o tuto, e entra perfectamente, pasa a barra, joder, chega perfecto. Pero eu, que non sou capaz de maniobrar, estás atlántico, sei que te. Ben, non me enrollo máis, donas e cabaleiros, con todos vos, a miña querida muller e dona do meu corazón, Melania Trump. Melania, por favor, que me portarei ben, que serei serio, que non che direi que me faigas os ovos máis pequenos. Vente, Melania, vente. Donas e cabaleiros, Almudena! O Chícaro Bar. A xente dalle por tolear, van tomar os viños pola zona do lar. Moito abolengo, poucos pinchos e moito que pagar. Temos un bar no campo da Cabana que te ríes a rabear. Costa o viño €1 e tapas a fartar. Ten un loro e unha cociñeira exemplar. A jamones non se conta porque está politiquear. Si Ana está falando coas amigas e jamones co PSOE, ponse o loro a traballar, ponche un colleiteiro e unha tapa de caimán. Pero antes de irte, oise a jamones berrar, que non se vai a ninguén sen pagar. Este é o Chícaro Bar. Dou Que conste que me oler porque quiso, non porque lle mandei eu, Non me fai caso nunca. E ora, que vos parece se os Kentuckys nos cantan unha? Ou non temos unha? Temos... Temos lá. Quero unha canción romántica para que bailen amarraos as parellas. Todas, incluso a Guardia Civil. Cajoto, ti podes bailar como dis. Donas e cabaleiros, os Kentucky! A ver. Hey Jude, don't let me down. All I try to say
Grazas, sodes cojonudos. Vosotros tamén, que andaquis. Seguimos paradigma, donas e cabaleiros. A ver, cantou línea. Non escoitei nada de cantar línea. Non, en serio, que isto vale po bingo este cae os ventres. Non vos deron as papeletas na entrada. Non, estou falando en serio. Había na entrada, os que entrastes no ascensor non tiñades na man. Pero os que entraron por ali, que viñan subir as escaleiras, por cada escaleira, no, por cada grupo de 10 escaleiras había un cartón. Bueno, pero salí de colla tan na porta. Rubia, estás aí na porta? Aquí. Pois dalles as papeletas aos que vayan entrando. Non che dixen que tiñas que dar as papeletas. Cada vez me entiendes peor, carallo. O sea, ¿cómo va a ser esto? Bien, señoras e señores, madames e messieurs, donas e cabaleiros, tócalle a Marco Van Basten e a súa muller. Podedes, perdona, darlle permiso para vir ver. Vas con el traero hasta así. Fuerte aplauso. Príncipe Carlos. Good afternoon. Descubrimos que para falar inglés directamente era imposible pasarlo ao galego, entonces tenemos que hablar en castellano y después pasarlo al gallego.
es muy difícil hablar en inglés. Estamos muy contentos de estar hoy aquí, Camila y yo. Es un placer, Muchas gracias por asistir a todos a este evento. Muchas gracias. Esta copla titúlase Rente ao mar, JJ. Unha fonda tristura en foz, en toda a embocadura do Masma. Non se oen os chillos, as bolsas de basura intactas. Ninguén sabe o que pasou. Os mariños desnortados. Como veña unha tormenta, a costa está sen reclamo. Houbo un vello que marchou en busca desas gaivotas. Diz que atopou a un home grande, berrando e batendo nas portas. Para isto me matei eu, co que fixen polo povo. Se ata son máis amable, son humilde e non son tolo. Por que non me vai votar a xente? Que diaños lles pasa? Verán agora a miña ira. O PP no Facebook arrasa. Vou falar mal de todo. E se non hai xa un invento, para iso non hai problema. Sempre lle botei moito cuento. Sempre, ao que máis berrou, lle resultou máis doado. Ninguén chegou a deputado por ser bo nin calado. Encabuxado en dosigo, quitarme un meu bastón. Non llo din ao novo que o pida por Amazon. E o Partido Popular que se vai acostumando. Nin Casado, nin Rajoy. Castiñeira para rato. Touporo. Hai saludos que matan, que definen a un macho. A mí hai cosas que... A mí esto de levantar así a móvil que me dan ninguna. A mí que ainda está metido no papel de otros de candidato electo, mal, digo eu, Todo bigote así, Ben, e que vos parece, chegados a este punto, si faigo a presentación de dúas membras, novas de Touporo do teatro. Creo que é a primeira vez que van ler aquí. En primer lugar, a mítica Natalia de Chicha. Componente das Pías, que este ano, joder. Segundas. Donas e cabaleiros, acabo de expulsala. Este ano non ganaron as Pías. Non sei se vos dades conta. Hostia, e nin os ñas. Algo está cambiando. Algo está cambiando. Bueno, tamén é certo, non puido desfilar ao Lalla, que ainda non sei por que non desfilou. Pero ahora fora a cuña, está embarazada. Dios, que perrogas. Donas e cabaleiros, Natalia de Chicha. En Foz, por fin, temos un goberno que cumple as súas promesas do programa electoral. Prometeu no número 1, na Avenida da Mariña, reactivar a circulación de coches e camións e hasta volardos plantou. No punto número 2, cambiar o sentido da circulación da calle Álvaro Cunqueiro e nin 30 días tardou. Os donos de bares e cafés contentos ahora están, pois os clientes nas terrazas xa tapas non lles dan, xa que cos fumes e gases dos coches ben fartos se irán. Na Ribeira, en Porto Chico, van parcelar a dársena, unha parte para sembrar e outra para edificar. Esta sería a promesa número 3, pero como este é un goberno formal, aí os tes, non había promesa número 3. E desta forma van cumplir o seu programa electoral, por xa dixemos ao empezar que este é un goberno formal. Touporo!
damas e cabaleiros, Eva do Chulo. Forte aplauso. Despacito. Vou pola avenida toda despacito, porque a máis de 20 veñen os do pito e me calzan con 150 euritos. Despacito, porque o alcalde anda despacito. Non lle gusta o coche, gustalle o triciclo. E se levas presa, vai por outro sitio. Tou, porro, tou. Este é un recordo, unha cousa que levo facendo moitos anos en Lugo. Sí. Nosotros, estes dúas artistas que hai aquí, é máis un desfacedor de cancións como a min. Cantábamos nuns festivales en Lugo que se chamaban Morrovisión. Nosotros o único que tiñamos era morro. Visión pouca. E vamos intentar cantar esta que acaba de citar Eva, a ver se nos sale. Vale vos? Parece vos? Ou bomba de tempo? Xa ven dos chinos. Va. Unha, dúas, tres. Despacito, por la avenida toda despacito, porque a más de 20 venimos do pito, y me cuesta 150 euritos. Despacito, porque el alcalde anda despacito, que me llevo el coche de un triciclo, que se lleva que sabe por otro sitio. Despacito. Seguimos sendo os mesmos, donas e cabaleiros. Gracias, Eva. Despacito, despacito. É que creo que se nos durmeu a reina. No, tú no. Majestad. Eu creo que un pouquiño sí que non vos pareceu, aí os que tales non, así toqueo, Majestad, está vostede ben? Quere dirixirlle unhas palabras? Non quere? Non. Non que non, eu se non quere, ele é que manda. A Raña do Antroiro quere dirixir unhas palabras ao público asistente? E gústame esa voz. Vete, que falamos algo demasiado aquí. Vete. Forte un aplauso para a Raña. Todo seu, majestade. Olalla que fai estas cousas, ten unha especialista. Importaría che o da mímica? A verdade é que non sei que queres que vos diga con isto. Bueno, pois eso, a verdade é que non sabe que quere que lle diga con eso. Con eso que ten aquí. Bueno, que sei. Eu limito a dicir o que la dice. Nada, a verdade é que estamos moi ben. Este ano é o primeiro ano que vivimos aí en primeira fila. Vese todo moito mellor. Se para estar de seguido non pillo, que está moi contenta de vivir aí de primeira fila, que é o primeiro ano e que é moi ben. Que molades un montón. E que molamos mogollón. E nada, que ayer, pois, dímolo todo, por iso estamos así. Que antes a tope de power e hoxe... Nada. E hoxe fomos, pois, mira, á residencia, ao baile dos nenos, e por iso
chegamos aquí. Joder, vai a agenda. Foi a residencia, vai dos nenos e pa aquí. Eu creo que xa se pode deitar a gusto. Polo medio fomos a Machete, a realle un pedito. Bueno, bien, que polo camiño foron comer algo aí. A seguir. Pues na, e que ainda penso a seguir. Non é fácil chegar hasta aquí, non é fácil, Algunos temos experiencia e improntamos a voz, non? E poñemos esta voz de como aquel, oye, temos la perfecta. Bueno, non nos pasa nada. Temos unha voz maravillosa, voz de locutor de radio, co 23, sin que sirva de precedente, leva a pelota Pepe da Nava, pola banda dereita. Que no. Ahora, non sei, tócame a mí ou falta alguén? Que os falto eu. Donas e cabaleiros, vou ler eu algo. Si o atopo. Hostia, écheme que... Os folios 3 están bis. Hostia. Vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Non sei. Jesús, é teu. Non ven, carallo, non ven. Di así: a toma de posesión do novo alcalde. Son cuartetas, riman en asonante ABBA, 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 ABBA. Todos mintindo. Miñas donas, meus señores, sentada aí acaroados, que este cego aquí presente un conto ten que contarvos. Sei que aconteceu un día de non hai tanto, co gallo das eleccións, cas do Concello, aquí ao lado. Contadas as papeletas que o pobo tiña votado, un novo alcalde nacera, outro morreu de contado. Despois de festas e choros, segundo cal aquelado, achegouse a cerimonia de concretar o traspaso. O traspaso de poderes do alcalde xa descartado ao alcalde do tempo aquel, o alcalde recén chegado. Trangallas e ceremonias parvadas daquestes actos foron pois acontecendo co día xa ben entrado, e foron chegando ao intre en que se entregaba o callado. Por cuestión de protocolo, o alcalde xa nomeado. Por un lado estaba Francisco, Xavier, xusto do outro lado. O traspaso de poderes queda así representado. Miñas donas, meus señores, isto que semella fácil non foi para nada doado, pois por parte de Xavier, o alcalde xa desbotado non amosou intención, negouse ou non fixo caso, e nin tomou a palabra, nin recolleu o callado, con cara de eu non son, aparentou despistado. Houbo rostros de sorpresa, olliños moi recachados, houbo risos carantoñas e ata bromas se soltaron. Gracias, compañeiro, gracias. Non xa fácil, É moi difícil todo nun lote. Observado o cambio de voz ahora. Será por falta de varas, dixo Jamones berrando, e respondeuse a sí mismo: pois a ver, hainas, carallo. O pobre Fran disque rindo, outros din que foi chorando, puxo cara de perdido, de paspallás despistado. Como que non quera cousa, ficou con cara de parvo. Xavier, dende a outra banda, a rianxeira asubiando.
Ou foi Deus ou foi o demo, non sabería contalo o que entrou no pleno aquel pa desfacer o tinglado. Con forma de concelleiro, edil do PP cesado, con pasiños dubidoso, ata Fran foise achegando. Traía cara de achego, de bo home ou de parvo, mais traía nos seus dedos o xa famoso callado, o símbolo do poder e de poder camelarnos, para darnos gato por lebre, pa fodernos é o caso. Achegoulle o novo dono con poucas ganas de darllo, como que non quera cousa, o asunto a fin rematado. E aínda houbo quen dixo mesmo remate do acto, con ese mesmo callado había que varealos. Todos nun montón a eito buscaron co ollar ao parvo que dixo tal vituperio sin sequera pensalo. Cando notou as olladas fito a fito escrutando, berrou aínda con máis forza: a todos os policastros, aquí soaron os aplausos. Os mesmos que vos pido, os mesmos que a vos pido, pois xa me vou ir marchando. Que non falten as fillogas, orellas, para que negalo. Comenzade aquí o entroiro, aquí mismo de contado. Miñas donas, meus señores, queden todos de bo grado, prometo non malmeterme ata de hoxe en 4 anos. Tou, po, rou, tou! E ora, as míticas pandereteiras da Subela. Con un mítico pandereteiro. Ya temos un novo alcalde, non sabemos se mellor. Este pasea moito máis que o anterior. Pedimos un auditorio para poder bailar, pedimos un auditorio para poder bailar. La foto panocha, pedimos un auditorio para poder bailar. JJ moi peludo, non moi capoel, aunque non faga gran cousa, máis fotogénico é. Pedimos un auditorio para poder bailar, pedimos un auditorio para poder bailar. La foto panocha, pedimos un auditorio para poder bailar. Pintas a estrada de colores, antes estaba marrón. Andadesnos mareando, co cambio de dirección. Pedimos un auditorio para poder bailar, pedimos un auditorio para poder bailar. Capoto panocha, pedimos un auditorio para poder bailar. Cajoto faino xa, pedimos un auditorio para poder cantar, para poder bailar. Pedimos un auditorio, cajoto faino xa.
Pedimos un auditorio para poder cantar, pedimos un auditorio para poder bailar, pedimos un auditorio para poder cantar, pedimos un auditorio. Cajoto, faino xa! E o piden eu non te mérito, pero se o piden as pandereteiras da Suela con esas voces maravillosas, eu creo que debías polo menos escoitalas. Comprométeste a escoitalas, Frank? É que non sei onde está, estou mirando, pero é que me gusta falar cara a cara. Podías levantar unha orella ou algo? Non te vayas. Levantou a mão. Escoitar, escoitalas, non? Caralho, escoita isto. Misión imposible. Entrou en trance. Queremos un auditorio para poder cantar, queremos un auditorio para poder bailar. Ben, donas e cabaleiros, así remata un ano máis o Tou por Routou. É que a bordera. Sobre todo o que o está grabando. Non te cita. Bueno, Vamos continuar, quedan pouquiñas, as mismas que bueno, hai veces non me pasa sempre non, pero teño días que cago na leche comín o caldo pola mañá, que normalmente cando como o caldo falo la vida e depois fixo-me dormau aí uns codillos cunha salsa que agora en Lugo fai esas cousas que antes era codillo a saltas, codillo a sal, ahora codillo a sal, perfecto. Ahora non, que si pimenta traída de non sei onde. Isto é unha cousa, vou vos contar isto pois xacal. Non, perdona que o conte, Afonso, de verdade vou contalo. Comprou unha sal do Himalaya. Non, fora coña, sal do Himalaya. Antigüedade, máis de 2000 anos. Bueno, mirámola hoxe, estaba caducada. Pero non será
será mala sorte. 2000 anos, tiña. O sea, mira, caduca 23 de febreiro do 2020. Eu, joder, macho. Por nada, houve que botarlle esa que pon disal. Que é que vos tenía máis no lavavajillas. No, porque a miña casa é un pouco unha cousa rara. Trae sal do Himalaya e ao lavavajillas botalle disal. Que non é disal do lavavajillas, non, é disal fina. Fina. Como carallo eu llevo un trago fina? Que non vai comigo. Non vai. Vou falar de deporte, porque si non... Creo que lle toca bueno, a que me diga a mi gana, que parece como que manda. Con todos vos, Rebeca. Estaba na UCI un día, víspera da carnaval, e teño vos que decir que me encontraba moi mal. Mandei chamar a doutora, enfermero e capellán. Ainda que este último era un pouquiño pillabán. Señores, dixen suave, case non podía falar, se non queréis verme morto, a foz me habéis de levar. Pero, hombre, está usted loco, non ve que está usted moi mal. É o meu último desexo, levademe ao carnaval. O caso foi, meus amigos, que os logrei convencer e viñémonos os 4 hacia Foz ao amencer. Eu disfraceime de enfermo xa cedo pola mañá e encheron un gotero con aguardiente e coñac. A médica e o enfermeiro puxeron unha careta e o carallo do capellán só lle bastou a jota. Pasámolo como a Dios e menuda borracheira. Acabamos a faena na taberna da canteira. Eles volveron pa Lugo metidos nunha ambulancia e eu disfrutei da festa e rellenei ben a panza. Moralexa, se un día estás morrendo víspera de carnaval, non te perdas o desfile que che cura todo mal. Tom Morroutón! E agora, Marcos e Fernández. Vou apurando porque aí detrás están me dando ese con pau. Gambura, que debo falar moito, gambura que falar moito. Pareces do ruso. Oido dicir, porque non están aí, que sei que están en Abadín na feira do Grelo. Seino. Xa estamos no carnaval. Preparándonos para a festa. Non me queda nada mal o disfraz de home orquesta. Aínda que pensando ben, dándolle moito á cabeza, cavilando ao 100%, acabei na conclusión de tomar unha cerveza. Disfrazarme de político saldríame moi barato. Un saco pinta de roxo, atada arriba e abaixo, un marchamo do centiño, meterme como a un porquiño e a menear o refaixo. Tampouco o disfraz de cura estaría nada mal. Tiña o voto das beatas e de algún outro animal. Pero, en fin, amigos meus, despois de pensalo moito, non me vou disfrazar. Dixo a vella de Montouto: hai abondo quien lo faga e a forro de gastar. Tou, porrou, tou, porrou, tou. Donas e caballeros, a velocidade é o noso. Ahora con todos vos, Almudena. O sea, é que isto é o que me mata a mí. Toma, apura, joder, que está sendo isto moi lento, joder, que temos que tal, que non damos feita tal. Ahora con vosotros, Almudena. No, espera, que tengo que... Pois
como sempre me apura así, por mirada ahora. Pois aquí teño que estar estar un pouco, Varela. The roads are right around zero. The lady understand how to go round, round. The baby, let me some burning, run, run, run. The baby and Aí veñen, aí van, Pedro e Pablo. Díxolle Pedro a Pablo, despois das eleccións: manda carallo, eu que dixen que nunca dormiría contigo, vai abrazo che acabo de dar, para a nosa alianza sellar. E contestoulle Pablo: déixate de caralladas, vámonos asiña pa Moncloa e deixa Casados en Palacio e Escarallado, e a ver a que levar tamén a Irene, non? Es razón, lle contestou Pedro, aínda que teñamos que aguantar un pouco o lambecús de Garzón. E que facemos con Vox? Tranquilo, a ese deixámonos en sillas, nin mesa, sen voto e sin voz. Pedro, eres un fenómeno. Pinocho ao teu lado nin fuciño ten, carallo. Tou porro, observa la velocidad. ¡Eva, a lo chulo! Reservamos aparcamientos con señales levantadas en el suelo con pintadas para sus camiones, para hacer las descargadas. Calles peatonales con números pares y nones, donde los peatones se arriesgan a ser atropellados por camiones. Hay que tener bemoles. En Foz se gobierna sin neurona alguna. Cuando en Fazouro nos sobra el suelo, cual polígono industrial se hacen naves en el pueblo y nuestras corporaciones trabajan pa'l Mercadona. No pagan las basuras, porque las tienen guardadas, no sea que los pobres se las lleven caducadas. Y por si fuera poco, no tienen guardias jurados. Para no soltar los reales, vigilan por ahí fuera aceras y aparcamientos los guardias municipales, que los pagamos nosotros con multas, plusvalías e impuestos. Gracias, majos. Tou, porro, tou. E agora vamos desfacer outra canción dos Beatles. Hostia. Esta canción titúlase Help. I'm somebody. Help. Pronunciade todos, por favor, que é importante que teñamos claro a pronunciación. Help. Vamos a ver. A lengua, porque este é unha palabra linguopaletal. Entonces, help. A LP ao final é a plan. Pero nosotros, os totoporrotos, vamos dicir help. O de votar é luchar. Vale? Para todos vos. Help. Andamos
vida non se pode desfacer unha canción máis que a nosotros. De verdad. Ahora gustaríame que viñeran os das GAE e que dixeran, non, tedes que pagar tanta pasta por cantar unha canción dos Beatles, claro. E dixeran, pero vamos a ver, tú escoitáchela, en que se parece? Non é? Ben, teño que seguir, donas e cabaleiros, e agora tócalle, sí, donas e cabaleiros, a ela, a Paciña, si lle permite o seu marido, Carlos. Permitida? Sí. Veña, con todos vos, Paz Quiroga. Thank you, my tapas. Oh, my darling. Actualidade política. O Trampas de pelo roxo métese con medio mundo. Este parvo é vos un toxo, mais el ben segue o seu rumbo. Johnson fai na Gran Bretaña un Brexit de anglosajones. Inglaterra non España, e tócate los cojones. Feijóo quere gobernar 4 anos máis a Xunta, mas vai a ter que pasar o pontón errande á fuga. En Foz, o alcalde Cajoto, cajo en todo como manda. Mais que caste e o PP todo, parece un osito panda. Os do Bloque tamén manda, e salen menos na foto. E se moito a pé non andan, terán que subir na moto. Seguimos en emisario, cheirando a merda no porto. Botanlle a culpa ao contrario, a depuradora é un conto. Isto non vai nada ben, que tono poña a súa voz. Se non sona tanto ten, é o que teñen os de Foz. Malos tempos para vivir, mas non vamos a chorar. Todos a se divertir, mellor rir e criticar. E se non che gusta o caldo, 2 tazas de aguinaldo. Todo roto! Olalla, ex Manolo Otero. Arde Foz. Casti xa non é alcalde. Foz está que arde. Casti perdeu o cetro, Foz non dá creto. Os normandos veñen armados, tiñan o concello tomado. Os focegos das parroquias viñeron para dar hostias. Os campudos síntense ofendidos, perderon o seu alcalde querido. Os de San Martiño sacan peito, o alcalde naceu no seu treito. Álvaro Cunqueiro de Mondoñedo volve ser compañeiro. O censo volve ao pobo, que lle vía as orellas ao lobo. O BNG volve ao goberno, fanego co lixo do inferno. Soña cos colectores e os magníficos olores. As peñas danlle a rima, o alcalde está que trina. Algún como os moletes, coa voz cantante de puntete. O carnaval fanos de sempre, reivindican duramente. A Berín non lle ganaron, pero as trampas non lle faltaron. Foz é unha algarabía, agora vai ter ata autovía. Que non falten as risas e as coplas sen cortapistas. Quería así, non se daba conta do que vai sonar ahora, donas e cabaleiros. Acordades vos cando Olalla nos cantaba. Non vou cantar. Queredes que cante Olalla? Queredes que cante Olalla comigo? Queredes que cante Olalla sola?
Otero! Nos grupos vos sempre hai un que canta. No teu produtor está o Gallo Otero, nos Kentuckys estaba un Juan Varela. En Hombres G. No, ahora pensad. ¿Quién cantaba en Hombres G? Madriles. É que non hai cousas que dices tú, oye, quen canta no teu produto? Joder, canta o Laia. Oye, quen canta nos Kentuckys? Por don Juan Varela. Quen canta en Hombres G? Nos Tamara, Pucho Boedo. No grupo de Andrés do Barro. Como se chamaba o grupo de Andrés do Barro? Quen escribeu o Quijote? Andrés do Barro. Franca Cotton. Vamos seguir, donas e cabaleiros. Creo que lle toca ahora a Jorge Castro. Pode ser? Non, Jorge? Boris Johnson. Levo toda a noite dicindo Jorge Castro. E dices, ven. Que é de Johnson & Johnson. As cagadas, segunda parte. Fai 5 anos escribín un tou por outou respecto ás cagadas de Can. Esperaba que o cambio de goberno arranxara, pero isto sigue igual. Despois de tomar un café no Xoima, collo o meu animal e chegando ao Sabadell xa me encontro o primeiro pastel. Chegando ao Leitón, non sei por que lado ia, pois hainas a montón. Baixando polo taller de Juan, sale un paisano e unha moto, e eu atópome unha como un terremoto. Xa na zona do porto, xunto á depuradora, xa sabía do mal olor, menos mal que ven o repartidor da panificadora. De camiño a Porto Chico teño as que ir esquivando, e menos mal que vou andando. Xa na praia da Rapadoira e polo medio da area, xa non son cagadas de Can, parece que estallou un volcán. De camiño ás Torres, por a calle do San Miguel, non sei por que lado ir, menos mal que acabei o papel. Xa no Concello, na costa da policía local, é como se te multara Prieto nun día normal. E aunque non parezan cagadas, eu considero-as como tal, pois no salón de plenos están Castiñeira e Cajoto a matar. Primer aviso, señor Castiñeira. Segundo aviso, señor Castiñeira. Tercer aviso, señor Castiñeira. Pois ao cuarto aviso díxolle que o tiraba do primeiro piso. E antes eu ver a Castiñeira moi contento por un premio familiar, sin saber a que despois ia liar. E despois dice no Facebook que non sabe a quen saleu, pois aínda non sabe el que día naceu. Dice que lle deu clase Ramón Ellas e preguntoulle por onde pasa o centiño? E el dixo, por Valdoviño. Esta é aínda peor que un amigo meu que lle mandaron facer unha redacción sobre o porto de Foz e empeza escribindo: el puerto de Foz es uno de los más bonitos del mar Mediterráneo. Postdata, como podedes comprobar, eu de dereitas non son. Paupa o bipartito con ou sin razón, aunque siga dando caña Castiñeira ou Cabezón. Tou por routón. Agora vamos a relaxar un pouquiño e subir un pouquiño a calidad musical, porque voltan as fandereteiras da Súbeda.
Non sei se vos dades conta, donas e cabaleiros, que este ano temos con nós unha nova pandereteira. Impresionante, sensual e apaixonante. Por favor, un forte aplauso para a nova pandereteira da Xuela, Elavio. As pandereteiras da Xuela. E agora, Natalia Alechicha. Despois de moito buscar e de procurar nos fallados, o Bloque houbo topar o seu ansiado candidato. Carafio tanto buscar, pois non é nada pequeno, víase ben de lonxe e fala ben o galego. Chegaron as votacións, os resultados pasables. Houbo quen esperou, pero non houbo tal milagre. A asamblea maquinando, revolvendo por detrás. Os acordos dos partidos requieren unanimidade. Temos que destacar, non podemos ser menos, fiarse de descoñecidos, fiámonos de nos mesmos. Camiñando polo pobo, medio ambiente rural, tamén temas mariños, non é tipo de ciudad. Os contenedores do lixo, os vertidos á ría, son pedras no camiño, a moitos nos desanima. Non te preocupes, Lledín, desde a sede frontista. Concelleiros somos moitos, ti só cabeza de lista. Tou por routou! Ahora vou ler, A ver, vamos facer un reconto rápido para que eu teña así a cabeza fresca. Marcos, queda che unha. Jorge, non che queda nada? Non che queda nada polo galán. Olalla unha. E a min 17, va. O alcalde das risas. Esta copla temos que escoitar todos cun leve sorriso. Para isto é moi importante, donas e cabaleiros, vamos explicar eu como é, que é fácil, xa sei que moitos non estades acostumbrados a esta cousa, pero mirade, é fácil. Hai aquí, nesta parte de aquí do labio, hai un apéndice, chamase apéndice lingolabial. É así para ir un pouco, non?
2 veces primeiro á parte esquerda da cara e 2 veces á dereita. E xa queda... A ver, probade. Fran, tú deixo que... Aquí. Esta prova xa te superada, pero hai outra xente que costa máis, normal, non entrenou, foron a colexios plurilingües como a este. Aquí enseñábanos a rirnos. Agora se morroncho. A ver, estou dicindo en serio, vamos a ver, primeiro, cando eu diga 3, a parte esta de aquí, así para arriba, 1, 2, 3. Sabes? Ahora non é fácil falar, pero bueno, despois consigo. Ahora, tirade pola outra parte. Tédelo. Casi a facilísimo. E ahora, léese. O alcalde de risas. Moita risa, señor alcalde, moita risa e di que ri. Pero váyase poñendo o día que a vida non lle é así. Vaya facendo algo que o seu salario ben o cobra, porque xa vai para un ano e sin facer ninguna obra. Castiñeira ou mala hostia, aquí, cando se hizo mala hostia, baixas un pouco, Castiñeira ou mala hostia, non que vostede o cabrea, e vostede ri que ri, pero así non amañamos nada. Váyase poñendo as pilas, para iso votamos. Porque se seguimos así, quedalle un enterro e a 2 cabozanos. Acabará gobernando vos, sendo alcalde Paco Cartoi. E de segundo irá unha mula, e o resto, a cabra e o boi. Entón sucederá que se lle acabará a risa. Esperemos que non o obrigue a ir os domingos á misa. Moita risa, señor alcalde, moita risa, sí señor, pero vai espabilando. Yo pedimos, por favor. E dígoyo con cariño, que eu son o toupo roto, e por culpa das súas risas, ata Castiñeira, toleo. Toupo roto. Hola, Liña, por favor. Hola, Otero. Si queredes que cante máis, ahora non o vai facer. Como está neste estado, só pode cantar unha de cada 6 días. Bueno, este ano volve a tocar unha da Sinxeito, de verdade, non teño nada en contra da Sinxeito. Por certo, igual está Ana por aí. O segundo mano, queren la ler? Vente, ven a ler, Ana, que se lleva la mellor. Vamos comprobar que é o novo Manolo. Vai-me sustituir a mí. Menos Manolo que o ano pasado. Bueno, non pode la ler perfectamente. Eu quero dicir unha cousa antes. Consólame ser tan importante como a Castiñeira. Vou poñer así que de lá non leo. Xa e raíña por Skype conectou. Farangulla e a rapaciña que a coroa acadou. As Sinxeito moladas andan, pensan que en Foza mandan. Mais segundas quedaron, menudo chasco levamos, personaliza. As máis lonxevas do desfile, as máis numerosas en Ringleira. Era o grupo líder e agora son saldo de feira. Hecho que hai pregona, o entroido vai comezar. Este ano non se perdona, todos a carnavalear. O cambio chegou, algún non os mou. E aínda siguen rosmando que ben se estaba con Franco. Toupo roto. Todas
e cabaleiros, Ana Alonso, canta como os Alonsos, queda fónica como os Alonsos. E ahora creo que... A ver... Home, por favor, don Carlos. Pode. Aí ven don Carlos, donas e cabaleiros, o médico, que de acordados, senón só que estos son moi vellos. Cambiei de muller, pero my darling is special. Non me deixan nin respirar. Mónica, tú non, Hai miedo con un... Municipais de Foz, erguidos calpitufiños, que con cámara e silbato denunciais aos veciños cando estean ganando o pan. Eu daríamos uns ouciños e a rozar a golpe de chiflo as cunetas de Cangas, Marzán, San Martiño, Viraronte, San Acisclo. Comenzade por Santa Filla, Fazoiro, Cordido e Nois. Dádelle que non mancilla o traballo como aos bois, e non esquenzades a parroquia de Foz. E ao frente cual general, o cabo primeiro Prieto. Porque deporte tal cual que Glimes de Bragamante honorato, que sendo conde de Glimes mandou con órdenes sublimes de España nosos marines en 1794. Eu pondríamos azul bandeira e como escudo un sacho, pois Prieto vive en quimera a súa vida de mamarracho. Xa antes pasou o español con xente de azul vestida que un pobo de crisol han arranxado en guarida inventando o cara ao sol. Bueno, fue un primeiro premio, pero esto quedoume ben, xa me quedou así. Sinto. Tou porrou. Donas e cabaleiros, se fora cocho e as orellas se venderan por kilo non tiña precio. Usted non o viste desde atrás. Moi importante, no. Levanta as orellas. Mire, sube. Date a volta. Non tiña precio. Ganábamos o campeonato. Bueno, vamos a ir acabando, donas e cabaleiros, quedan os dúas. E unha delas vai na de Olalla, xa que antes fixenos o favor Ana de ler a que lle tocaba Olalla, e esta vai na de Olalla, con todos vos, Olalla, Otero. 14 de 2 de 2020. Querido amor, cuando aparezcas, me gustaría que todo fuera diferente. Me gustaría reír, bailar, sentir, soñar, creer en la vida, de verdad. También me gustaría tener hijos contigo y tener un trabajo estable y un porvenir. Vai por los dos niños. En fin. Sí, ahora ya está de pión. Cuando aparezcas yo te reconozca, te haré sentirte una reina sin trono, porque no lo tengo. Firma Juan M. Taboleiro de anuncios sentimentais da esquina. Hai que facer un First Days en Foz. ¡Toporro! Non hai nada como o amor. Non hai nada. É un sentimento que nos embarga a todos. Un sentimento que nos axuda a ser mellores persoas. Todos os que esteñan namorados, que levanten a mão dereita, por favor. Todos os namorados, levantad así.
Uñas para diante. Solo os namorados. Solo os namorados. Solos non hai ningún namorado nesta sala. Vexo un, vexo Vigo, vexo Cangas, tamén vexo Redondela. A Dios vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Non sei cando nos veremos, miña terra, terra donde o meu pie. Non vexo namorados nesta sala, nin eu mismo o soñei. Bueno, vale, esta prova non saleu, polo tanto, agora, con todos vos, Don Jorge, Talismán, Boris, Castro, Johnson. Naceu con pouco pelo. Na súa xuventude tivo melena. E agora que é 51, non ten un pelo no seu melón. Deleítanos coa súa verborrea e rímonos coas súas transformacións. Tanto lle dá ser San Pedro como o Laisa Minelli ou Rosalía tamén. De Brao convértese en Odín, polo Nadal en Gaspar, e chegado a Antroido a el dalle igual. Fai de reportero, os actores tenos, verificador Manolo, temblá de Ñas. É capaz de facer un tutorial de ferramentas e learnos a todos de que un tornillo é unha puntilla. O seu lema é: o traballo é sagrado, non o toques. Non corroutou. Esto sí, donas e caballeros, isto sí que foi todo. Xa non quedan coplas. Vamos rematar cantándonos un mítico tema do gran Toñón. Acordadevos, Toñón, aquel que tiña as patillas, o tigre de Gales, ese. Pa todo tou, vas bom. Bueno amigos, ahora sí, así remata lo gano más. Otro Morocco. Muchas gracias a todos por asistir. He seguido escribiendo que nosotros seguiremos cantando para todos vos. Esto es un Morocco 2020.